Hola amigos de Meiga. Vamos a ver. Se adiviñades a que tema dun famoso grupo de heavy metal pertence esta pequena intro que vou a facer, podedes gañar un pase á presentación do noso videoclip. Bueno, penso que isto é máis fácil do que preguntou o meu compañero Mir, pero bueno, se non o sabedes é para matarvos. Alá vai. No sé. ¿Qué camino?